Aló? Wow. Ben offer liggéey la de pour un hôtel mais yow yaakaar ne war naa présenté. Bo día. En breves momentos comezaremos co proceso de selección. Por favor, teñan os videocurrículos preparados para cando os pidamos. Moitas grazas. Valentina Romero, Alejandro Hernández, Yo. Javier Martínez, Gastón Lechon, Alessandro Curini y Agnes Pérez, Racine Salli. Perdoe, é Racine Sal. Disculpe, acompañe. Hola, Adrián, ¿qué tal? Toma asiento, por favor. Entón, vostede é experta en relacións públicas. Dende logo que sí, señor. Mire, aquí teño o meu pendrive Moitas onde gracias. adxunto o meu videocurrículum. Ola, son Valentina Romero e teño 27 anos. Fai un ano que rematei o doble grado de Relacións Públicas e Publicidade na Universidade Rei Juan Carlos de Madrid. Dende os 18 anos traballo como influencer nas redes sociais e colaborei con empresas como Hotels Combined, Booking ou Trivago, entre outras. Posúo un nivel profesional de castelán, galego, francés, alemán e inglés, e un nivel básico de chinés. Teño moita facilidade para falar en público con xente nova e para traballar en equipo, por iso considero que son a candidata perfecta. Usted ten formación entonces no sector financiero, ¿no? Claro que sí, señor. Aquí tengo os detalles da miña preparación. Hola, chámome Alejandro Hernández, son licenciado en Ciencias Económicas Empresariais na Universidade de Salamanca. Ademais, domino completamente varios idiomas, como son o inglés, o alemán, o castelán, o chino e o galego, por suposto. Teño unha amplia experiencia neste sector, xa que traballei como director e asesor financiero de grandes empresas hoteleiras de todo o mundo. Por iso considero que son o candidato perfecto para este posto. Moi boas. Toma asiento, por favor. Vostede é, entón, Informático. Aquí ten o meu videocurrículo. Hola, son Javier Martínez, teño 24 anos e son licenciado en Enxeñaría Informática na Universidade de Massachusetts. Teño un alto nivel de inglés e teño un máster de ciberseguridade na Universidade Rei Juan Carlos de Madrid. Este último ano traballei como axudante no Departamento de Seguridade de Microsoft España. Gustaríame traballar no Departamento de Seguridade da súa empresa. parece ser que estamos ante un auténtico metre. Oui, monsieur, je suis. Tomo pendrive, perdón por acento. Bonjour, son Gastón Deschamps, teño 26 anos e traballo de metre. Estudei no Instituto Culinario en América, traballei nos restaurantes máis importantes de París, como no Epicure. Agora estou intentando expandir a miña cociña por máis países para así incrementar a miña fama internacional. Ademais de galego, falo inglés, francés e un pouquiño de alemán. Isto será moi favorable para así comunicarme cos meus clientes. Entón, vostedes teñen experiencia no sector musical, parece ser. Absolutamente. Vivo para a música, impresionantes. Teñen algún currículo, algo que poda Sí, claro. contarnos algo de vostedes? Hola, Somos Alessandro Curini e Agnes Martínez, e temos 21 anos. e 22. Somos músicos, ambos graduados no Conservatorio de Madrid. E despois de realizar o grado superior de canto tamén en Madrid, conformamos un dúo, White Nights. Polas tardes, adicámonos a dar clases a nenos pequenos que non poden pagarse unha escola de música. Temos experiencia en diversos hoteles. Somos capaces de crear espazos de entretemento a través da nosa música, que está a disposición de todos os clientes. É dicir, somos moi versátiles. E por iso pensamos que somos os candidatos perfectos para este posto de traballo. Vostede ten experiencia no sector da animación. Sí,
Vexamos que nos pode enseñar por aí. Moitas gracias. Unha cousa, verá, o meu videocurrículum non é moi completo como os outros, pero é que non teño moitos medios. Entendo. Ola, eu chámome Racine Sal, veño do Senegal, teño 27 anos. A verdade é que non teño moita experiencia laboral, pero gustame moito estar cos nenos, paso moi ben. Fixen un curso de reanimación de primeiros auxilios. Son un home divertido, espontáneo e teño unha gran capacidade de traballar en equipo. Parece que temos uns candidatos realmente competentes, Nadia. Se nos fiamos dos seus videocurrículums, sí. Que quere dicir vostede? Que en ocasións a realidade está escondida nas apariencias. Director, eu tamén fixen o meu traballo. Conseguí información complementaria sobre os candidatos. Quere vela? Por suposto. Pois aquí pode ver o que se esconde tras esas apariencias tan perfectas. Vexamos. Adela, podesme explicar por que nesta foto teño moitos menos likes que habitualmente? Non sei, igual tiña la que subir antes. Estásme botando a culpa a min do teu traballo. Total, para que me pagas. Pero se che levo unha bolsa, de que te queixas? Pero se nunca faz nada, eres un incompetente. Un whisky. No tendréis una paredilla. Vamos, joder. Hostia. Puta máquina. Casi desaparece, non me pagan. Para comer, unha pizza. É unha ración de doritos de pollo. Bueno. Unha ración de patatas e unha de doritos. Apurado. Xa vou, Pepe, xa vou. Hola, boas tardes. Por un vermutito. Espera que acabe inútil da miña camarera e ponchala. Con bien. Sí, é a miña empleada. Pois se pode chamar como que. É tártela así? Bueno, depende do día. Vale. Vaya merda de concerto. Xa, por lo menos cobramos. Estes onde están? Dixen as 5. Sí, Pois, xa son as 10. sempre fan o mismo. É verdade, sempre. Sempre é o mismo, sempre é o mismo. Para, tío, para, que sempre é o mismo. Para. Que queredes? Para, sempre. Un disco? Sí. Os cartos. Os cartos. Andamos cortos de pasta, tía. Os cartos. Chegades tarde e ainda por riba non te descartos. Eu quero os putos cartos xa. Estamos. Non sela. Estamos. Eu nos teño. Y cruzamos. Vale. Hago con las manos así. Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taqui taqui, taqui taqui rumba. Querida Nadia, parece que a realidade dista bastante da apariencia. Pois sí, quizáis sexa o signo dos tempos que nos tocan vivir.